Bueno, moi bo día a todas e a todos. Estamos aquí para presentar as xornadas de música contemporánea que este ano celebramos durante todo o mes de xuño. Como sabedes, estas xornadas nacen da colaboración entre distintas institucións e por iso acompáñame nesta mesa Xosé Luís Penas, que é diputado provincial da Diputación da Coruña, Mar Lorenzo, vicerreitora de Igualdade e Cultura e Servizos da USC, Santiago Olmo, que repite porque onte estaba aquí con nos presentando o Festival Plataforma, que é o director do Centro Galego de Arte Contemporánea. Faltanos a representación do Consorcio de Santiago, que, como todas e todos sabedes, xoga un papel determinante na cultura, no proxecto cultural de Compostela en xeral, e tamén xoga un papel moi trascendente nas xornadas de música contemporánea. Antes de nada, agradecer por achegarvos hoxe ata o Concello para seguir apostando pola colaboración entre entidades públicas, que sempre dá moi bons froitos. Este ano as xornadas levan por título Invisibles e sonoras, co in tachado, polo que poderíamos ler visibles e sonoras. Este nome responde a que o eixo transversal de todo o ciclo son as mulleres. Xa o foron nestes últimos anos, e estamos dúas responsables de igualdade das nosas institucións, e temos clarísimo, a Universidade o ten clarísimo, e nós tamén, o papel que xoga a muller dentro da creación, como compositoras, como intérpretes, como protagonistas de obras. Dende Compostela Cultura levamos moitísimo tempo traballando para colocar o feminino no lugar que lle corresponde, onde presentábamos o festival Plataforma. Claramente, creo que un porcentaxe, creo que case do 85% das artistas son mulleres, non? Evidentemente, temos un compromiso enorme. Levamos anos traballando e desenvolvendo o programa WOMARCH da Unión Europea, e traballamos sempre considerando a programación feita e desenvolta por mulleres como eixo transversal de todos os nosos ciclos. Por iso, onte me sinto especialmente satisfeita, tamén como concelleira de Igualdade, de presentar este programa, tamén porque, a pesar das adversidades e da situación que levamos padecendo neste último e longo ano, sexamos capaces de manter unha programación de calidade, de ofrecer á cidadanía as citas diversas e interesantes como esta nova edición das xornadas. Vanse celebrar do día 1 ao 29 de xuño en diferentes espazos da cidade, no Auditorio de Galicia, no Teatro Principal, no Centro de Arte Contemporáneo e na Praza de Praterías. Serán un total de 9 propostas musicais, 3 coloquios, todos eles con entrada de balde, previa retirada dos convites. Sabedes que dende o día 18 de maio habilitamos un novo espazo, que é a zona C, onde tamén se vai a poder recoller ali as entradas, e habitualmente unha hora antes de cada actividade nas billeteiras tanto do auditorio como do Teatro Principal estará en disposición de poder dar os convites daquela, non? Non quero estenderme moito, pero deixademe dar unha breve pincelada do programa. Comezamos o martes, como dixen antes, o martes día 1, cun solo de arpa de Cristina Montes Mateo, que é unha recoñecida arpista que ofrece un programa de música original para arpa sola de 9 compositoras españolas. De seguido, o día 9, botaremos unha ollada multidisciplinar á obra de Maruja Roca, unha fotógrafa de Becerrea, importantísima, que se recuperou nestes últimos tempos grazas á iniciativa de
xente que traballa moito na recuperación da historia da fotografía galega, e vaise o espectáculo titúlase 120 fotografías máis 8 fabulacións. O xoves 10 chega o concerto da Banda Municipal, a Banda Municipal de Música de Santiago, como vedes, pois está adquirindo un protagonismo moi importante, xa leva moitos anos colaborando cas xornadas de música contemporánea, onde tamén presentando plataforma. Hoxe sabedes que temos un concerto importante aquí na Praza Obradoiro, dentro de plataforma, e pois dentro das xornadas tamén está programado faino co programa Elas, con obras compostas por todas elas por mulleres, entre as que podemos destacar a Raíña Lupa de María Mendoza, que foi gañadora de numerosos premios de composición. Este concerto terá lugar na Praza das Praterías. Paco Baroch, pícolo, Adrián García, percusión, achéganos Dolce Tormento, o venres día 11, con composicións ou adaptacións todas de mulleres. Marina Uceda Farré, Martina Sabariego e Carla Res, entre outras. O 14, e de novo, o día 21, a musicóloga Rosa María Fernández preséntanos Elas fan ópera, un percorrido polas diferentes aportacións que teñen feito a esta arte contemporánea as máis sobresaíntes dramaturgas, compositoras, directoras de estea e cantantes. O día 16, as xornadas chegan ao Centro Galego de Arte Contemporánea, onde podemos gozar de 4 continentes, coa pianista Elisa Vázquez Doval, un programa de novo formado íntegramente por composicións tamén feitas por mulleres. O 17 teremos a colaboración habitual da Real Filarmonía de Galicia. Neste caso o concerto estará dirixido por Diego García Rodríguez, que presenta un programa con 4 compositoras de moi diferentes xeracións e culturas. Unha delas, Raquel García Tomás, acompañarnos nas conversas que teremos antes, como é habitual do concerto, xunto tamén co director. O martes 22, o trío Cuzán presenta Miradas Sonoras, e o venres 25 chega Un pecado cheo de pracer, da man de Vertixe Sonora, que tamén é un grupo que está moi presente nas últimas edicións das xornadas de música contemporánea. Ambos programas con obras compostas por mulleres, e no caso de Vertixe inclúe a estrea absoluta de 4 delas de Yulan Yu, Manuela Guerra, Eda Er e Alisa Asca. Pecharemos a programación o día 29, o martes 29, con chelo electrónicos da man de Margarida Mariño, unha violonchelista cun acompañamento en iluminación e escenografía de Laura Iturralde. Como vedes, é un programa moi completo, onde elas son visibles e sonoras por mérito propio. Como sempre, só me queda convidar a todos e a todas as compostelas a que gocen desta proposta, e paso ya agora a palabra a Mar Lorenzo, como decía antes, que é a vicerreitora de Cultura e Igualdade de Servizos da Universidade de Santiago de Compostela, e a miña xefa. Moitísimas gracias, Mercedes. Bueno, a verdade é que eu estou encantada de estar aquí e ca compañía de tantas amigas. Vale, digo que estou encantada de estar aquí con tantas amigas cas que, bueno, xa teño un percorrido na vicerreitoría e, por suposto, tamén con outros amigos que son elementos esenciais dentro do que é, evidentemente, a dinamización cultural desta cidade. A verdade é que nos, como universidade, participar en estas xornadas é un elemento moi importante por diversos motivos, non? Que van máis alá, evidentemente, da amizade e do total compromiso, non? Coa política cultural desta cidade. A primeira, sen lugar a dudas, é a colaboración interinstitucional, non? Nos consideramos que temos que arrimar o hombro todas as institucións para colaborar
nun proxecto cultural conxunto, no que cada un de nós pode poñer unha parte do seu capital cultural, do seu capital social para que este tipo de proxectos poidan chegar a toda a cidadanía na forma na que están chegando. En segundo lugar, eu tamén destacaría algo que antes comentei, e é que a nós nos gusta, especialmente como universidade, que o Concello, en este caso, nos faga partícipes da dinamización cultural da cidade. Cidade e universidade son dous elementos dun obxectivo común, en este caso, justamente que a nosa cidade e, polo tanto, tamén a nosa universidade este a vanguarda de todo o que ten que ver ca produción artística. Logo tamén hai outro elemento que antes comentaba Mercedes, que fíxense, dentro de uns días, o venres, aprobarás o terceiro plan de igualdade entre homes e mulleres da Universidade de Santiago de Compostela. En ese plan figura especificamente a necesidade de visibilizar as mulleres e o traballo das mulleres dentro das políticas culturales non solamente da Universidade de Santiago, sino tamén evidentemente da cidade. Polo tanto, é un programa que tamén responde a ese obxectivo. Moitas veces, os traballos das mulleres nas distintas áreas e, por suposto, tamén na área da cultura quedan invisibilizados por distintos motivos que todas e todos coñecemos. E, por suposto, todos estes elementos o que fan é que a Universidade, xunto co Concello, xunto cos distintos axentes culturais do Concello, pero especificamente a nosa Universidade, axuda a construir ese proxecto educativo de cidade que toda a cidadanía e todos os universitarios e universitarios compartimos. Así que eu non podo máis que como universidade estar agradecida ao Concello e estar agradecida concretamente a Mercedes por esta invitación a participar un ano máis en unhas xornadas que creo que son unhas xornadas moi importantes de apertura da cidade, de, como decía antes, de educación de toda a cidadanía e, por suposto, evidentemente, de construción entre todos e todas de unha cidade cada vez máis igualitaria e, polo tanto, cada vez máis democrática. Moitísimas gracias, Mercedes. Moi ben. Santiago, Santi. Moitas gracias. Moi bons días. A verdade é que estou encantado de repetir rolda de prensa hoxe no mesmo espazo, tamén reiterando a nosa colaboración co Concello, neste caso tamén coa Universidade de Santiago e coa Deputación de Coruña. A verdade é que a importancia desas redes, texidos de colaboración é imprescindible no ámbito cultural. Por outro lado, o ámbito da música é un ámbito que o CEGAC sempre tratou desde o seu comezamento dun xeito tamén moi particular, facendo eses proxectos que normalmente naquela altura non se podían facer noutros espazos. Nestes momentos, o noso compromiso coa música segue, é constante. De feito, non podemos, ni no ano pasado, ni neste ano, poder participar nas xornadas con toda a forza, enerxía e recursos que fixemos en anos anteriores, pero, a vontade de estar, de continuar, de proseguir e de ver que os anos futuros poidan ser millores, é para nós unha gran ocasión. Por outro lado, tamén me gustaría recordar que neste momento esa mirada desde as xornadas de música para as mulleres compositoras ten un contexto axeitado no CEGAC. Desde primeiros do ano temos unha exposición retrospectiva da compositora norteamericana Pauline Oliveros, que tamén traballou desde perspectivas feministas e de xénero no ámbito do LGTBI nos Estados Unidos entre os anos 60 e os 90.
Por lo tanto, digamos que tamén é un contexto musical, un contexto vencellado ás artes visuais, ás artes plásticas. Tivemos unha retrospectiva dos vídeos e películas feitas en colaboración con outros compositores e, por outro lado, no CEGAC hai tamén outras exposicións de mulleres, unha vencellada ao Festival Plataforma, que é a de Pilar Albarracín, e unha exposición de 8 artistas mulleres de 4 continentes. Polo tanto, é tamén un complemento a ese concerto de mulleres de 4 continentes de Elisa Vázquez Doal, e que escollimos esas obras pensando fundamentalmente na importancia da aportación de estas mulleres de espazos e contextos moi diferentes, pero non para tratar cuestións directamente de xénero, sino cuestións globais que son vitais e centrais para toda a sociedade. Por lo tanto, bueno, agradezo moitísimo esta colaboración e espero que os próximos anos podamos ter unha capacidade de participación máis forte que estes 2 anos atrás. Tamén recordar que o auditorio do CEGAC é un espazo moi seguro, onde están precisamente marcadas as distancias. Temos neste momento un aforo de 60 persoas, o cal é unha vantaxe, nos permite unha posibilidade de poder facer actividades presenciais, que é o que máis pensamos que demanda a cidadanía e o público. Bueno, a historia, antes de pasarlle a palabra a Xosé Luis, a historia das Xornadas de Música Contemporánea, que é un festival que arranca da mitade dos anos 80, está acompañada sempre ca presencia da universidade. A universidade foi a impulsora no seu momento, pero o CEGAC sempre, no momento en que apareceu en escena, tivo un papel moi importante como concello, pero esa colaboración sigue aí, en menor ou maior medida en función das situacións de cada parte, pero sempre ca vontade de seguir traballando de forma partillada. Por tanto, a mí encántame poder compartir con todas as institucións este proxecto que leva aí inmune o desaliento, non? Xosé Luis Penas, deputado provincial, importantísimo papel para a educación tamén en todo o que tiene que ver a acción cultural de Compostela. Buen día a todos e todas. Agradezco un privilexio estar aquí presentando este festival con ano máis. Festival que normalmente vía desde o público, que hoxe estamos aquí tamén para o evento de casualidade. Apaguei. E dicía que normalmente este festival eu observaba desde a parte do público, e hoxe tocame estar aquí por casualidades da vida, como meu compañeiro de cultura non pode estar, pero eu encantado, como sempre, en estar en todos os actos que se fan e organizan en Compostela. Dar as gracias tanto a SEGAC como a USC e como non ao Concello de Compostela, porque a verdade é que se demostrou durante estes 15 meses que xa levamos de pandemia é que se algo non parou en Compostela, en Santiago, foi a cultura. Tivemos que adaptar tanto no Concello como na Deputación a todas as restriccións, algunhas inexplicables, aínda hoxe son difíciles de explicar, que en algúns sitios se podan ter máis presencia de público e en outros podamos ter prácticamente casi nada. É unha mágoa ver un teatro como o Teatro Colón prácticamente baleiro, o Auditorio de Compostela prácticamente baleiro, pero bueno, é o que nos tocou. Entendemos sempre o esforzo que implica facer un acto cultural, pero penso que en este caso aínda máis, porque un acto cultural que realmente trascende o mundo da música, é un acto cultural, como comentou Mercedes, que vai máis aló e se achega sobre todo ao tema da igualdade. Eu cando vin o programa onte, cando comecei a revisar o programa, chamaba a atención o número de mulleres que participan en este programa. Moitas veces non somos conscientes de todo o potencial que temos aí fora e ás veces simplemente por non poñer atención, porque temos un potencial increíble neste país e moitas veces non sei como chamalo, a deixadez de moitos políticos leváronos a cometer erros totalmente imperdonables
e que agora, de alguna maneira, compañeras como Mercedes, como outros que temos na Diputación, están solventando. Os que somos amantes da música sempre nos chamou a atención que falase moito dos compositores, tanto desde a época barroca, como pode ser, hasta a época contemporánea, que falouse moito deles, e durante toda a historia tivemos moitísimas músicas moi boas, compositoras, artistas, directoras, etc., e prácticamente non se falou delas, prácticamente non hai ni bibliografía, nin casi nada delas. Entón, inda que sexa tarde, penso que é hora de que poñamos todo o que hai que poñer nese sentido. Realmente o esforzo da Deputación e do Concello de Compostela neste 15 meses, como comentei, foi unha implicación total. Insistimos unha vez máis, xa o comentamos non sei cantas veces, que a cultura non é un extra, non é un engadido, é primeira necesidade. A cultura é moito máis que o espectáculo que dura 1 hora ou 2 horas. É a excusa e o argumento que nos convida a crear dun xeito individual e colectivo e que nos convida a seguir no medio dunha situación tan desagradable como a que nos tocou vivir. Os nosos creadores e as nosas creadoras tiveron tanto que soportar durante este ano que ben merecen que nós, os políticos, poñamos todo o que podemos poñer para que eles podan continuar traballando e creando, en definitiva. Hoxe realmente son estas xornadas, como comentei, pero regularmente estivemos aquí, alguén da Diputación, se non fun eu, foi Xurxo, ou algún outro diputado, colaborando co Concello na sintonía de que o é importante e do que é urxente. A cultura para nós sempre será urxente, necesaria e agora máis que nunca. Obviamente, hai moitas cousas que son urxentes, a cultura, o emprego, a economía, o veño do sector da miña área máis de emprego, de economía ou de contratación, pero realmente todo está conectado, porque da cultura dependen milleiros de postos de traballo, e non solamente o artista que está actuando ese día no concerto, senón moitísima xente máis que hai detrás dele. Os espazos teñen que voltar a ser conquistados e pouco a pouco as prazas que están contempladas nesta programación se encherán de sons e de música de Compostela, aqueles sons que nos acompañaron desde pequenos, as humanas e as menos humanas. Un dos sons os que estamos afeitos e acardamos cada ano este Festival de Música Contemporánea. Realmente vendo o programa, un programa espectacular, é un programa que eu penso que levou moitísimo traballo poder confeccionar. Nos que estamos participando en outros programas de xeito directo a través da Diputación sabemos da dificultade que implica hoxe en día poder chamar a xente, poder falar coa xente, conseguir que a xente se poda mover, que a xente un pouco a pouco vayamos eliminando ese medo que temos todos. Entón, ten moitísimo mérito ainda. E nada, xa para rematar, simplemente convidar unha vez máis non solamente a xente de Compostela, sempre digo o mesmo, eu que son da comarca de Compostela, pero non son de Compostela, sempre convido a que todo o mundo da comarca, todo o mundo da provincia que representa a Diputación da Coruña, pero tamén todo o mundo do país se achee a Compostela. Eu sempre digo o mesmo, a alguns non lle gusta, Compostela é moitísimo máis que o camiño é só unha parte, e algunhas desas cousas importantes este Festival de Música Contemporánea. Moitísimas gracias polo teu entusiasmo, porque temos a un diputado que é un melómano, é sempre un placer compartir con xente sensible, coñecedora do valor das cousas. Efectivamente, para nós a cultura é algo urxente, absolutamente imprescindible. Creo que o noso traballo durante este ano e pico así o acredita. Creo que todas as administracións fixemos un esforzo moi importante por seguir programando ca conciencia de que era o que tiñamos que facer, porque non podíamos pararnos, porque non se podía parar un sector que, como ben dixo Xosé Luís, ten un peso importantísimo dentro da nosa cidade, dentro do noso país, e que, polo tanto, a pesar das circunstancias e a pesar dos aforos tan limitativos durante todo este proceso, pois nos obrigaban con moitísima paixón. Aquí están os técnicos responsables de que todo isto se poidera facer, porque hai que recordar que detrás de todos estes programas que estamos presentando hai un traballo absolutamente comprometido e de excelencia por dar a Santiago o que merece, que é un proxecto cultural de envergadura. Entón, eu creo que podemos estar todos moi satisfeitos con ese esforzo que era a nosa obriga, e que nos achegamos xa a unha situación de normalidade, con todo preparado para seguir ofrecendo programas como as xornadas de música contemporánea que hoxe presentamos.
Non sei se hai algunha pregunta, Sara, sempre... Nada, moi breve. Xa está aberta a inscripción, o sea, a xente xa pode reservar ou sí, como... eu entendo que... Os luns. Claro, como en todas as dinámicas... Claro. Os luns de 11 a 2 e de 4 a 7. De 4 a 7. A ver, cambiou a dinámica por a situación que estamos vivindo, a efectos de distribución de venda de entradas. Entón, todos os luns se abre a taquilla a partir deses horarios para todas as actividades da semana. Bueno, entendo que xa se fixeron xornadas anteriores, entón un pouco a acollida que tiveches en anos anteriores foi boa, non esperades unha acollida similar, imagino. A parte deso, que aforo teñen cada unha ou que aforo se manexan? Vanse facer, bueno, o sabe... Na praza de Platerías, 80. Cantas? 80, en Platerías 80. En auditorio? E no auditorio 60. E no Regal tamén 60. E no teatro principal 65. De memoria. Porque o decíamos onte, non se pode cumprir, as autoridades sanitarias neste momento están no... Pero con distancia de 1,5 metro. Mentras non se corrija a distancia... Mentras teñamos que guardar 1,5 metro de distancia, non nos permite chegar al 50%. Estamos alrededor de 30. Claro, funciona totalmente. Está moi ben ser tan generosos nas porcentaxes, pero se non se liberan as porcentaxes ou as medidas, as distancias, non facemos nada. Noutras comunidades autónomas sí que é bastante máis flexible o tema e non se gardan as distancias do 1,5 metro perimetral que están en vigor en Galicia. Pois nada máis, moitísimas gracias. Gracias.